Señoras e señores, moi boas noites. Iniciamos aquí unha rolda de entrevistas cos candidatos dos tres partidos, dos tres grupos que teñen representación parlamentaria no Congreso dos Deputados. Serán entrevistas de 10 minutos con tres temas, con tres bloques temáticos, hai que insistir, tres bloques pactados polos propios partidos políticos. Estamos a falar de economía, de infraestructuras, de política social e liberdades públicas. Comezamos esta entrevista en desconexión na provincia da Coruña co candidato do Bloque Nacionalista Galego, Congreso dos Diputados, Francisco Jorquera. Moi boas noites. Hola, boas noites. Bueno, tres temas moi amplos. Principiamos por economía e por onde vostede queira. Ben, o Bloque Nacionalista Galego cree que ante unha situación de enfriamento económico como a que estamos vivindo, nin é positivo a atitude alarmista, catastrofista do Partido Popular, nin se pode mirar por outro lado dicindo que todo vai ben. Parécenos evidente que hai problemas e, polo tanto, que é necesario diseñar políticas activas para enfrentar eses problemas. Para o Bloque Nacionalista Galego, as prioridades son as seguintes. Hai que apostar claramente pola economía productiva. No Estado español desaproveitouse unha fase de crecemento económico para que a locomotora económica deixase de ser a economía especulativa e pasase a ser a economía productiva que realmente xera emprego e riqueza duradeira. Se o Bloque Nacionalista Galego quere pôr como condición para dar apoio ao goberno nun contexto de maiorías absolutas, que Galiza poida desenvolver plenamente a súa capacidade no campo da construción naval civil, recuperando para este sector un asteleiro como Defene, e para pôr o acento na economía productiva. Si queremos que en Galiza se renegocien as cotas de produción leiteira para que o noso país poida desenvolver o seu potencial productivo neste campo, e para pôr o acento na economía productiva. Si queremos que Galiza pode deseñar políticas enerxéticas propias que permitan que unha especialización productiva do noso país, como a xeración de electricidade, redunde en beneficio do noso país, e para pôr o acento na economía productiva. Ao mesmo tempo, pensamos que hai que apostar por un modelo de crecemento que poña o centro no incremento da productividade. E o incremento da productividade exixe unha política laboral, unha política de emprego que aposte claramente polo emprego estable, polo emprego cualificado, polo emprego formado. Non podemos apostar a incrementar a productividade cunha forza laboral en precario, cunha forza laboral cunhas condicións laborais que son total e absolutamente incompatibles con esa necesaria cualificación. E ao mesmo tempo pensamos que hai que facer unha aposta moi decidida polo gasto público. Pensamos que nunha situación de desaceleración do crecemento económico, o gasto público, por exemplo, o investimento en obra pública pode ser un elemento de reactivación económica, e Galiza o precisa moito máis que outros territorios. Galiza necesita que o Estado invista dunha maneira ambiciosa en Galiza en materia de infraestructuras para que o noso país teña as infraestructuras que o equilibre dos territorios do Estado sexan un factor de desenvolvemento colectivo. Necesita unha aposta decidida polo gasto social para desenvolver novos nichos económicos cada vez con máis futuro a economía vinculada ao benestar. Ben, vostede xa acaba de falar de infraestructuras. Sería o seguinte bloque, moi amplo. Temos dende o AVE, temos as estradas. Por onde lle gustaría comenzar vostede? Por onde vostede queira. Se quere, comenzamos con unha análise global. Creo que en Galiza existe un pleno consenso político, social, en que o Estado español ten unha débeda histórica con o noso país nesta materia. Durante décadas priorizouse o investimento noutros territorios e non en Galiza, e froito diso Galiza ainda ten déficits en materia de infraestructuras moi importantes. Nesta legislatura, no que xa non houbo maiorías absolutas no Estado, no que o BNG foi decisivo para que o Goberno Central pudese sacar adiante os presupostos xerais do Estado do ano 2006, do ano 2007 e 2008, conseguimos introducir correccións importantes. Foi o BNG que empuxo a condición para apoiar estes presupostos de que os investimentos do Estado en Galiza tiñan que representar en materia de infraestructuras máis do 8% do destinado neste capítulo no conxunto do Estado, é dicir, máis de 2 puntos do que nos corresponde por población, para desta maneira ir correxindo os déficits que Galiza ten en materia de infraestructuras. E é básico para o noso país que se dé un contexto na vindeira legislatura onde o BNG ainda teña máis forza, máis capacidade de determinación para asegurar o mantimento deste ritmo inversor, e que infraestructuras que Galiza necesita
cheguen nos plazos convenidos. O noso país necesita conexións con AVE, pero tamén necesita unha modernización de toda a súa rede ferroviaria interna, necesita uns servicios regionais e uns servicios de cercanías en áreas metropolitanas como a Coruña Ferrol, como Vigo Pontevedra, como Santiago Vilagarcía, que sexan un elemento de vertebración interna do país e que permitan, polo tanto, dotar o país dunhas infraestructuras que aseguren o seu desenvolvemento económico. Este é un aspecto que o Bloque Nacionalista Galego vai prestar atención prioritaria na vindeira legislatura, como xa fixemos na legislatura que ven de rematar. E ao mesmo tempo queremos avanzar nun modelo que permita que Galiza asuma a xestión dos portos de interés xeral para crear un pool de portos que faga que Galiza, que é unha potencia marítima, poida pôr os seus portos ao servizo do desenvolvemento económico do país e avanzar con un modelo tamén de participación de Galiza na xestión dos seus aeroportos, para avanzar cara un modelo aeroportuario integrado en Galiza, no que haxa unha complementariedade entre os tres aeroportos e avanzar cara un modelo aeroportuario que permita que o noso país teña moitas máis conexións e, polo tanto, superar un modelo onde todas as conexións internacionais teñen que pasar por Madrid. O actual presidente do goberno anunciou un terceiro carril para a P9. Creo que vostede apoia esa proposta, pero con matices, porque pide chegar máis lonxe coa supresión, ademais de peaxes. Apoiamos, de feito, BNG en reiteradas ocasións ten demandada a necesidade de que se cree un terceiro carril en distintos tramos da P9, pero o principal problema é que a P9, que é unha vía fundamental para a vertebración de todo o corredor atlántico, de toda a fachada atlántica galega, é unha vía sobre a que pesan unhas peaxes totalmente abusivas. Nos pensamos que hai que avanzar cara un modelo de exención de peaxes nos tramos máis próximos ás cidades e de ir reducindo as peaxes progresivamente no resto dos tramos de cara á súa total eliminación. Se parece, cambiamos xa, imos ao seguinte bloque: política social e liberdades públicas, tamén moi amplo. Non sei se a lei de dependencia a estrela neste caso deste bloque, primeiro pola política que se fai de Madrid e o seu desenvolvemento aquí en Galicia. Sí, o BNG quere ser decisivo en Madrid para asegurar que na vindeira legislatura, en vez de retornar ao pasado, as políticas sociais estén no centro das políticas estatais e avancemos en dereitos e liberdades públicas. As políticas sociais deben de constituir o cuarto pear do estado do benestar. Son fundamentais para asegurar a igualdade de oportunidades reais entre todos os cidadáns e para correxir as desigualdades sociais. Por lo tanto, son políticas que para o Bloque Nacionalista Galego están no primeiro eixo das súas prioridades e ademais apostamos por un modelo onde as políticas sociais descarguen fundamentalmente no sector público. Apostamos por crear un sistema público de benestar como está implementando o Bloque Nacionalista Galego en Galiza desde o goberno galego. Hai que pensar que gran parte das políticas sociais están transferidas ás comunidades autónomas. Por lo tanto, para nós o que é básico é que o Estado asegure a financiación suficiente de cara a que esas políticas sociais podan desenvolverse dunha maneira integral. E entendemos que hai que asegurar a financiación nun doble eixo. Hai que facer unha aposta presupuestaria moito máis decidida polas políticas sociais. O Estado español ten un dos niveis de gasto social por habitante máis baixos da Unión Europea. Temos que converxer en políticas sociais ca Unión Europea. Por lo tanto, hai que destinar moitísimos máis recursos ás políticas sociais. Esta é unha primeira prioridade por o Bloque Nacionalista Galego. Pero logo, imos reclamar que o Estado dote financieiramente o sistema galego de benestar de maneira a caída. Hai que pensar que en Galiza temos un índice de avellentamento da poboación sensiblemente superior ao resto do Estado. Hai que pensar que somos un país que ten unha estrutura poblacional dispersa, ten un hábitat diseminado, e isto ten unha repercusión no custe de servizo e, polo tanto, imos reclamar do Estado que financie o sistema galego do benestar tendo en conta o custe objetivo destes servicios que ten en Galicia. Polo tanto, imos reclamar que o 10% dos fondos se destinen a Galiza. A marxe deso, o BNG, como xa fixo nesta legislatura, vai dar un impulso decidido ás políticas en materia de igualdade que sigan conducindo a unha igualdade real, efectiva de dereitos entre o home e a muller, e para nós vai ser unha prioridade nesta legislatura que se aborde unha nova lei de aborto, unha lei de prazos
que poña fin á inseguridade xurídica que existe na actualidade, como o feito de que mulleres que tiveron que pasar polo trauma, polo trance sempre difícil de ter que interrumpir o seu embarazo, está demostrando o feito de que sexan chamadas a declarar, que estexan sendo tratadas como se fosen delincuentes, que existe unha inseguridade xurídica neste campo. Por eso o BNG vai demandar reformas e avanzar claramente hacia unha lei de prazos. Bueno, habría moitos temas, poderíamos falar das pensións, da violencia de xénero, que tamén se nos quedou, pero son 10 minutos, tempo escaso, pero en calquera caso as súas ideas quedaron moi claras, expostas aquí, 10 minutos do Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias por nos acompañar nesta entrevista na Televisión de Galicia e sorte de cara a ese 9 de marzo. Moitas gracias a vostedes e moitas gracias aos televidentes. Boas noches. Boas noches.